Boas noites. José López Orozco renunciou á súa acta de concelleiro facilitando un posible pacto de goberno entre forzas de esquerdas para que Lugo teña unha alcaldesa socialista. 2 días antes do pleno de investidura, López Orozco tomou esta decisión que, segundo dixo, foi difícil pero moi meditada e estrictamente persoal. Durante o seu discurso, visiblemente emocionado, queixouse pola vulneración da presunción de inocencia e agradeceu o apoio do seu partido e a oportunidade que lle deron nestes 16 anos á fronte da alcaldía lucense. Orozco suxeriu que a alcaldesa será a seguinte persoa da lista, Lara Méndez, actual vicepresidenta segunda da Deputación en funcións. Tamén negou que el agora se fora para o Senado. Que acabo de presentar a miña renuncia á acta de concelleiro. Quero explicarlle aos veciños e veciñas de Lugo que non foi unha decisión, que foi unha decisión difícil, pero moi meditada. Penso que é a decisión correcta para cumprir o meu compromiso con Lugo e co futuro do noso querido concello. Esta é unha decisión estritamente persoal. Eu tiven a honra de ser o primeiro alcalde socialista de Lugo e a miña conciencia non me permite, neste momento, tomar outra decisión que non sexa despexar o camiño para que Lugo siga tendo unha alcaldesa socialista. Renuncio agradecido por todo o apoio e o cariño que me levan dado os lucenses. Quero decir que deixo esta institución preocupado polo clima xenerado por algúns neste país e nesta cidade que sacrifican dereitos fundamentais como é a presunción de inocencia, recoñecida nos artigos 24 da Constitución Española e o artigo 11 da Declaración dos Dereitos Humanos. Seguirei reclamando a urxente reforma do Poder Xudicial para impedir que se dilaten os tempos porque non hai dereito a que un inocente como a min permanezca nesta situación logo de 4 anos de instrucción. E tamén, dun xeito político, tamén reclamarei e pedirei que haxa nas eleccións municipais ou noutro tipo de eleccións unha segunda volta. Marcho do concello o que tanto tempo da miña vida lle adiquei, pero non renunciarei nunca á miña á miña paixón por Lugo. Moitísimas gracias. Para o candidato do Partido Popular, Jaime Castiñeira, a renuncia de López Orozco confirma a fraude do PSOE aos lucenses. Tamén dixo que se a partires do pleno de investidura non lles deixan gobernar, os populares traballarán dende a oposición con el como voceiro. O que acaba de pasar é confirmarse o que nosotros anunciábamos o día 22 de febreiro claramente. É dicir, o novo modelo de política do Partido Socialista basado no engaño e no fraude. É dicir, o decíamos, e aí está escrito en algún medio de comunicación, que decíamos que a candidatura de Orozco era unha candidatura fraude. Unha candidatura que el non sabía perfectamente que non iba a ser alcalde e que era unha tapadera donde claramente o Partido Socialista se estaba aproveitando del e el deixábase aproveitar, por así decirlo. Tuvo, ao largo destes últimos 4 anos, innumerables ocasións donde claramente debería haber dimitido. Innumerables ocasións. Despois de todas os casos de corrupción que houbo, tanto do señor Liñares, como as súas imputacións, como a folga de lixo, é dicir, innumerables ocasións donde sí debería haber dimitido. E agora, cando claramente el se presenta como candidato á alcaldía
e non obtén o resultado que ele esperaba, e que era sabido por todos menos parece que por el, agora resulta que dice que se vai. Eso é non ter nin valentía nin saber asumir a responsabilidade que lle corresponde. Porque eu digolle unha cousa, estar na oposición non é gobernar, eso está claro, pero é tan digno como estar no goberno, porque é representar os votantes que te elixiron. E en este caso é triste que despois de 16 anos ao frente do Concello se confirme que se vai pola porta de atrás e que o Partido Socialista este propoñendo unha candidata á alcaldía que non quere ser alcaldesa de Lugo. É dicir, é que iso é o colmo. Lugo, desgraciadamente, e hai que dicilo, é unha decepción clara de todos os lucenses, que comparto eu, lógicamente, cos lucenses. Ante esta renuncia, o candidato do BNG a Asembleas Abertas, Rubén Arroxo, dixo que nun principio, no pleno de investidura do sábado, apoiarán a nova candidata socialista á alcaldía. Con respecto a un posible pacto de goberno, dixo que depende das conversas co Partido Socialista e tamén do que diga a súa militancia. Acabamos de ver que López Orozco renuncia a ser candidato á alcaldía de Lugo, unha cuestión na que nós levamos 2 anos e medio insistindo, porque creemos que se queremos un concello totalmente libre de sospeitas, pois unha persona que está imputada por cuestións de corrupción pois non debe ser alcalde do concello de Lugo. Isto, dende logo, tamén queremos dicir que isto non é unha victoria de ninguén. Isto é un concello que avanza cara adiante. E por iso nós tamén durante estes días dixemos que non queríamos participar nun circo mediático que estaba a dar. Isto é unha cuestión seria e, dende logo, nós sempre mantivemos unha posición seria, porque o que queremos é realmente o mellor para o Concello de Lugo. Creemos que a partir de agora é cando se pode avanzar e se pode construir para que realmente se poida ter un Concello e un goberno que funcione. Nós, ata día de hoxe, tiñamos o diálogo co Partido Socialista totalmente conxelado, e así o dixemos, que mentras o candidato fose unha persona imputada por cuestións de corrupción, pois non íbamos a sentarnos co PSOE. A día de hoxe poderemos nos sentar e poderemos ter xa un debate interno dentro do propio BNG Asambleas Abertas. Unha vez que ese debate se teña e que se teña dialogado co Partido Socialista, pois poderemos dicir en que situación nos atopamos. A día de hoxe, tal e como dixemos e tal e como falamos na campaña, se o Partido Socialista presentaba un candidato ou unha candidata que non estivese imputada por corrupción, pois nós apoiaríamos para evitar a entrada do Partido Popular. En todo caso, o do goberno sería un paso diferente e dependería, a partir de agora, pois do que viña de comentar dos diálogos que podamos ter co PSOE e, dende logo, da decisión do BNG Asambleas Abertas, que será democrática de Asamblea. En canto ás demais forzas políticas, o candidato de Lugo Novo, Santiago Fernández Rocha, deu por feito que a súa organización apoiará a investidura da socialista Lara Méndez no pleno do sábado tras a marcha de Orozco. A candidata de Ciudadanos, Olga Louzao, cualifica a renuncia de Orozco como un paso adiante no proceso de rexeneración democrática e garantiu que a súa formación está aberta a debater cos socialistas e a presentar propostas, pero se non se produce ningunha reunión de negociación entre ambas formacións, Ciudadanos votará a súa propia candidatura no pleno de investidura do sábado. Finalmente, o candidato de Alternativa Cidadá de Esquerdas, Carlos Portomeñe, sostivo que a renuncia de Orozco é un éxito polo que levaban moito tempo loitando. Tamén confirmou que non apoiarán a Partido Popular nin a Partido Socialista no pleno de investidura. Estamos así convencidos de que vai... Despois da renuncia de López Orozco, Lara Méndez, vicepresidenta segunda da Deputación en funcións e ata agora número 2 da candidatura socialista por Lugo, xa se perfila como nova alcaldesa lucense.
Hoxe, preguntada polos xornalistas, quixo destacar a valentía de López Orozco por renunciar á súa acta de concelleiro. Méndez dixo de Orozco que foi o mellor alcalde que tivo a cidade e que lle honra a súa renuncia. Agora retomaránse as negociacións co resto de forzas políticas para tentar que Lara Méndez sexa a vindeira alcaldesa de Lugo. Resaltar a figura de López Orozco, que foi o mellor alcalde que tivo a cidade de Lugo, e creo que poderíamos decir que un dos mellores alcaldes que tuvo Galicia, que lle honra este xeito e o fai todavía moito máis grande a figura de López Orozco, porque o fixo pensando en primeiro término na súa cidade que adora, que ten paixón por Lugo, cidade que lle leva dedicado os últimos 16 anos da súa vida. En segundo término, pensando no seu partido, pero en ningún caso pensando a título personal. E creo que iso fai todavía máis grande a figura de López Orozco. E a partir de agora se abre un novo escenario que teremos que afrontar con diálogo e co resto das forzas políticas. Pois vamos a practicar ese diálogo e a ver o que acordamos entre todas as forzas políticas, pero bueno, decir, evidentemente ahora a persoa do Partido Socialista son eu, non? Dado a renuncia de López Orozco, son eu a que encabeza ahora a lista do Partido Socialista. Esta tarde inaugurouse a primeira edición da Rural Week, unha iniciativa coa que se pretende achegar á cidadanía os produtos artesáns. Este evento no que participa o Grupo El Progreso permanecerá no Centro Comercial As Termas ata o vindeiro xoves. Primera edición de Rural Week, que es un ensamble de nuestra economía, de lo que somos una provincia agraria, y después está como llena de modernidad, porque si nos fijamos en los stands, es una conjunción tan nuestra y al mismo tiempo tan moderna y tan limpia que de verdad que sorprende, que no es fácil diseñar esto. Le ve cualquier diseñador por ahí adelante y se quedará maravillado, ¿no? Y esto es lo que hace nuestra gente, no esto, sino todo de lo que está lleno, de unos productos fantásticos, riquísimos y una maravilla de telares, de moda, de productos artesanos. Traer a un entorno en el que normalmente no están los productos del medio rural. Cada vez que se hace una feria que tiene que ver con productos de artesanía y agroalimentarios, se suelen buscar entornos más naturales o entornos más históricos. Entonces, como nosotros llevamos muchos años reivindicando la visibilidad de las mujeres que viven y trabajan en el medio rural y del medio rural, pensamos que una manera muy bonita y muy interesante de intentar que ese trabajo se visualice y a las personas que están detrás de ese trabajo es traer los mejores productos que tenemos en nuestro medio rural a un entorno como un centro comercial. Vamos a estar desde hoy día 11 hasta el jueves día 18 en el horario del centro comercial de 10 de la mañana a 10 de la noche. Este primer año que hacemos este evento pues nos va a servir un poco también para probar cómo funciona, la aceptación que tiene. La verdad es que para ser el primer día ya estamos muy contentos y nuestra vocación, y yo creo que la del centro comercial también, es que si la cosa funciona y sale bien, que lo podamos repetir y con a lo mejor un poquito más de estancia en el tiempo. Tenéis que entender que todas estas personas que están hoy aquí, sobre todo los que hacen productos agroalimentarios, son productos que se fabrican prácticamente en el día, que se venden en el día, y por lo tanto es un esfuerzo pues hacer toda esta infraestructura, pero bueno, la intención es que podamos seguir y que lo podamos repetir y que a la gente le guste sobre todo. O
Os pais e nais de nenos afectados polo peche da gardaría do Sagrado Corazón pertencente á Fundación manifestáronse hoxe diante da principal oficina de Abanca na cidade ubicada na Praza Maior. A Fundación argumenta para o peche da gardaría que non é viable, pero as familias afectadas din que sí e explican que só falla a promoción do centro. Finalmente, Miguel Ángel Escotet, responsable da obra social de Abanca, non se reunirá cos afectados, así que estes están recollendo sinaturas contra o peche da gardaría para recabar apoio entre as administracións. Escotet, ao final, non quiso reunirse con nós para que lle puidéramos expoñer as nosas reivindicacións de que esta gardería, que é unha das mellores de Lugo, con mellores servicios e infraestructuras, non debería ser pechada, que debería manterse a obra social, porque de todos os lucenses e os galegos, e ademais o banco pois foi rescatado con diñeiro público. Están deixando morrer os centros sociais por unha falta de promoción e por unha mala xestión dende a Fundación. Creo que é totalmente viable. É por falta de publicidade e de promoción, realmente hai xente que está en lista de espera que ni siquiera recibiu unha chamada da Fundación e de Abanca para dicirlle que cerraba a gardería. Agora mesmo hai 43 nenos, evidentemente moitos teñen que entrar no colexio, pero outros moitos entrarían. Se fan unha pequena campaña de publicidade simplemente anunciando plazas de guardería con cuota subvencionada, simplemente poñendo carteles no que son nas oficinas de Abanca, enchen as plazas da guardería, pero non queren facelo. Estamos sobre as 3.500. Esperamos entregalas na Xunta e no Concello e empezar a ver se por parte da Xunta do Concello pois podemos facer algún tipo de presión ou de maniobra para intentar encontrar unha saída e que a guardería non peche. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia deulle razón ao Concello de Lugo e avalou o embargo aplicado polo consistorio a un edificio dependente do Instituto Galego de Vivenda e Solo. No seu día, a Administración local embargou o inmoble número 27 da Rúa do Miño porque o Instituto Galego de Vivenda e Solo, dependente da Xunta, lle adebedaba 210.000 euros do IBI. Agora, a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia avala este embargo. Tino Saqués xa exerce como presidente do Club Deportivo Lugo. O empresario lucense tomou onte posesión do seu novo cargo. O Club Deportivo Lugo xa ten novo Consello de Administración. A Xunta Extraordinaria de Accionistas elixiu por maioría o órgano directivo que terá a Tino Saqués como presidente, acompañado de 6 novos directivos que son José Antonio Sánchez, José María Vázquez, Marco Antonio López, Maripaz Bergantiños, Olga Rouco e Belén García. Todos eles terán diferentes responsabilidades dentro do club, como a dirección financiera, a do Departamento de Marketing ou a do Departamento de Recursos Humanos. Esta directiva tomou onte posesión na Xunta Extraordinaria de Accionistas, na que cesou a directiva saínte, a encabezada por José Bouso. O xa expresidente quixo desexarlle sorte á institución nesta nova etapa, pero non a directiva. Pola súa banda, Tino Saqués, exercendo xa como novo máximo mandatario, agradeceu o esforzo realizado por todo o equipo de Bouso e felicitou o club polos éxitos deportivos acadados. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso, galiciae.com. Deixámonos agora coa exposición colectiva de verán que se pode ver na Galería Clérigos. Que teñan moi boa noite, deica mañá. Cholo